llega la gama de productos más poderosos para proteger la salud de su viña. Ácaros, mildio, oidio, botrytis, Sipcam y Bedia. Protección para sus cultivos. Compruébelo en su tienda o distribuidor habitual. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do milde unha viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexer a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Na denominación de orixe Rías Baixas, a práctica totalidade das parcelas xa se atopa en envero ou fase de maduración. A práctica totalidade das parcelas xa se encontran en envero. Ahora mesmo, xa o Departamento Técnico xa estamos empezando os controles de maduración, un poquinho para ir controlando como vai evolucionar este ano a maduración da uva, non? O que estamos vendo, xa estamos á altura de outros anos prácticamente, sempre falando de unha colleita un pouco tardía, pensando en finais de setembro, que será. Entón, un poquinho que estamos vendo é que realmente o clima que estamos tendo está favorecendo un pouquinho esta maduración, que sea un pouquinho lenta, non é tal. Sí que sería bo un pouco, si nas previsións a medio plazo hubiera algo de agua, porque tamén estamos encontrando moitas parcelas xa que empezan a sufrir estrés hídrico. No momento no que sufra moito estrés unha parcela, aí sí que esa maduración vai ser o ideal, non? Pero bueno, ahora mismo estamos xa nos labores estes de controles para ver como evolucionar todo este ano. As previsións apuntan a que este ano a vendima se retrasará unha semana con respecto a unha colleita normal da de Rías Baixas. Espérase que nas subzonas do Condado do Tea e do Rosal empecen a vendimar en torno ao 20 de setembro, mentres que no Salnés a partir do 25. Desde o Consello Regulador da DEO Rías Baixas informaron esta semana que esta colleita 2013 se prevé abundante, cun rendemento medio por hectárea para a variedade de albariño de en torno aos 8.000 kilos por hectárea. Los técnicos han dicho entre 27 y 30 millones de kilos. Con 28 millones de kilos estaríamos moi felices. Os técnicos destacan que esta campaña o estado sanitario da uva é moi bo. A uva sanitariamente a verdad que está moi ben este ano, está limpiña e a verdad que promete unha colleita moi boa. Claro, vai depender da meteoroloxía, non? Como todos os anos, pero bueno, que a uva sanitariamente ahora mismo a verdad que se encontra moi ben. Os rendementos, eu creo que van ser bastante bons tamén, no sentido de, ter unha campaña bastante abundante, non?
Ata o momento non se produciron problemas de pragas significativos nesta denominación de orixe. Algún caso puntual como desta parcela afectada por mosquito verde. Como se pode apreciar, as picaduras destes pequenos insectos saltadores poñen de cor amarelo as follas, unha descoloración parecida á que producen os ácaros. Un dano que producen tanto adultos como larvas, inda que o destas é maior porque comen máis. Os técnicos recomendan visitar as parcelas para comprobar que estean ben, xa que esta semana é a idónea para realizar o último tratamento. Na nosa bodega xa puxemos 1 de setembro como data final para os tratamentos. Realmente, están aparecendo focos aislados de ácaros, araña roxa, acariosis, algúns pequenos ataques tamén de trips, incluso tamén de mosquito verde. Entón, claro, como non é algo xeneralizado, é moi importante ir a visitar as parcelas para poder dar ese tratamento a tempo. Se te das conta, pois, a mediados de setembro pois, xa é tarde, non? Xa non se podería tratar. Entón, é moi importante eso, visitar todas as parcelas, revisalas, para, no caso de que hubiera que facer algún tipo deste tratamento, pois, aplicalo. Inda que este bo tempo e o vento do norte non son propicios pro ataque da botrite, non hai que baixar a garda. Tamén o mellor moi importante, na hora na que se fagan estas visitas, ver que non hai ningún tipo de plagas, de insectos, nin de ácaros, e tamén se hubiera pequenos focos de botrite. Non, tal como están as previsións de tempo moi soleado e con moito vento do norte, non é previsible que vai haber problemas de botrite, pero nunca está de máis asegurarse deso. No tocante a fungos, detectáronse problemas puntuais, pero en xeral a uva está salvada. O tema de fungos como mildiu non está vendo prácticamente problema, infeccións moi puntuales nos bordes novos, o que a uva está prácticamente salvada, non vai haber problema por eso. Este último tratamento é moi importante para garantir un fin de campaña tranquilo e ante calquera dúbida que teña o viticultor, sempre está ben ter de man un técnico. Sobre todo ante a dúda, porque eu entendo que moitos viticultores que pode costar poder diferenciar un ácaro, un insecto, consultar a un técnico antes de facer este último tratamento, é moi importante. Por eso, porque non estamos durante toda a campaña, nós o que intentamos é que durante a campaña dar os menos tratamentos posibles, non? Porque, se non das esta semana, o podes dar para a semana que ven. Ahora non, ahora vai ser o último tratamento, entonces asegurarse de que a parcela estea limpa e ante a dúda, consultar con un técnico que lle poida recomendar que produtos aplicar. A estas alturas non se recomendan facer laboreos de fondo no solo, pero sí manter recortada a vexetación. Procurar que non haya moita vexetación, sempre vai a favorecer unha boa maduración, unha boa ventilación. No caso de que viñeran orballos ou chuvias, sempre vai manter máis a humedad, entonces sí que podría haber problemas de botrite, pero entonces mantela así un pouquiño como está máis ou menos, non fai falta facer laboreos de fondo, eso sí que non, pero manter o que a vegetación cortiña para evitar problemas de humedad. O tempo que se vixía a presenza de fungos ou pragas no viñedo tamén se pode aproveitar para verificar o bo estado da cepa. Neste momento da campaña é cando mellor se detectan os síntomas que apuntan a enfermidades de madeira como a llesca. Recoméndase marcalas agora para tratalas de xeito diferente no momento da poda. Cando temos enfermedades de madeira nos viñedos, cando máis se detectan estas cepas que están tocadas con llesca, sobre todo. Entón, moi importante ahora mesmo sería marcar esas cepas para facer unha poda aparte. Primeiro podar, o que eu recomendo a todos os viticultores, é primeiro podar as cepas que están sanas e a final de campaña podar estas. Mais que nada eso para evitar cortes de poda, que por moito que recomendemos que desinfecten as tixeiras, non van desinfectar a tixeira entre cepa e cepa, eso hasta é comprensible, non? Por un traballo moi laborioso, pero entón, claro, se marcamos estas cepas, sí que podemos evitar isto de facer cortes nestas cepas infectadas e pasarlle as sanas. Para conseguir a calidade desexada, é necesario que prosiga o bo tempo para que a uva poida determinar convenientemente a fase de maduración e se atope no estado desexado durante a vendima, inda que non viría mal algo de chuvia. Hace falta 2 días de lluvia. 10 o 15 litros por metro cuadrado nos venían estupendamente ahora mismo. En caso de que non cheguen estas precipitacións, nalgúnas parcelas sería preciso o rego, pero sempre baixa recomendación dun técnico para non comprometer a maduración da uva. O tema do rego é algo un pouco sensible no sentido de que, claro, a gran maioría das parcelas non van a necesitar rego, entón, claro, solamente nos casos puntuales e, sobre todo, baixo a recomendación dun técnico. Non é conveniente, ahora, que regar todas as parcelas, non? Porque hai moitas que incluso nas zonas máis húmedas que iso pode retrasar a súa maduración.
Entón non é conveniente. O do rego, eso, en momentos moi puntuales e sempre baixo a recomendación dun técnico. O órgano de control e certificación da denominación de orixe Rías Baixas destaca que a primavera chuviosa e fría que tivemos propiciou o corremento en flor, pero este viuse compensado cunha fertilidade alta. O informe destaca só perdas en torno a un 20% e máis ben irregulares. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. O Concello de Salvaterra acolleu esta pasada fin de semana a Festa do Viño do Condado, a última da de Rías Baixas xa á espera da vendima. Nesta edición número 54 consumíronse máis de 15.000 litros de caldos pertencentes a 22 adegas da subzona do Condado do Tea. Os protagonistas foron os 9 viños deliciosos de 2013, decididos na cata a procura dos viños deliciosos do ano, recoñecido oficialmente polo Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño. De entre as 35 marcas valoradas, premiouse Os Condado, Arbastrum de Bodegas Eidosela, As Laxas de Bodegas As Laxas e Señorío de Rubiós de Bodegas Cotorredondo. Na categoría Rías Baixas Albariño, premiouse a Vaguas do Miño de Bodegas As Laxas, Nora de Bodegas Viñanora e Señorío de Rubiós de Bodegas Cotorredondo. Esta adega acaparou os 3 premios na categoría Rías Baixas Tinto, co seu Señorío de Rubiós, Viño Novo, Condado e Mencía. Este premio é moi gratificante polo traballo de todo un ano tan duro como está sendo este. Te animo un pouco a seguir, a continuar e a sacar o tema do viño para diante, que estamos pasando momentos conjunturales moi complicados. Nos, viños tintos hai poucos, tiñamos claro que algún delicioso tiña que caer, pero sobre todo un delicioso en Albariño nesta subzona do Condado do Tea é moi importante porque estamos falando de adegas de unha calidade excepcional, adegas con moitos anos de bagaje, entonces ser delicioso en Albariño aquí estaba moi duro, esa é a verdade. E nos condados brancos igual, nos tintos era máis fácil de lograr, pero bueno, eu sinceramente me sinto moi feliz, digamos que pola bodega, polos viticultores, polos socios da bodega, e polo enólogo porque realmente está facendo un traballo moi bo, porque de 9 viños premiados 8 realmente asesoros el, entonces creo que hai que darlle en hora boa tamén. Jorge Herbella é o enólogo que está detrás de 8 dos 9 viños deliciosos de 2013. Estou orgulloso dos primeiros 2, porque de 9 a que parei 8, penso que unha boa media, e nada, hai que estar en todos lados. No Albariño, na Festa do Condado, hai que triunfar. Os tintos na zona podes facer grandes cousas. Habendo boa uva, non hai problema ningún. Estáse empezando, ainda non hai moita tradición a efecto Rías Baixas. Si había en Rubiós, nos seus tempos, certa tradición a facer tinto na zona, non? Pero en plan bodega industrial, estamos nos empezando desde o ano 2006 que se montou a bodega, e pouco a pouco vamos conseguindo cousas bonitas. O consumidor de a pé está acostumbrado ao Rioja, a Ribera del Duero, que son unhas referencias a nivel mundial, e os tintos do Condado non se teñen moita noción sobre eles. Concretamente, o Sousón, o que falabas ti, é unha variedade para min unha das máis completa dos tintos, porque é a variedade que máis materia colorante ten. Se podes conseguir un tinto con boa capa con esa variedade. Logo temos a Mencía tamén, temos Caíño, Brancellao, Espadeiro, as amparadas por Consello Regulador Rías Baixas, témolas todas. Incluso o Pedral, que está recientemente amparada por Consello Regulador. A entrega destes premios realizouse no Castelo de Dona Urraca. Foi despois do nomeamento de cabaleiros de cofradía dos viños do Condado do Tea. Distinción que este ano recaeu en José María Rodríguez González, propietario de Bodegas Corisca de Salvaterra de Caselas, Javier Luca de Tena de Az, propietario da comercializadora Eles Vinos SL, Manuel Carballo Estévez, propietario da bodeguilla Berceo de Ponteareas, Manuel Rodríguez Álvarez, encargado do grupo vitivinícola Marqués de Vargas en Salvaterra de Miño, e o xornalista gastronómico e pregoeiro Cristino Álvarez, ausente por enfermidade. Moi contento porque, eran moitas ganas de ser cofrade da cofradía de Viños do Condado. Neste acto rendeuse ademais unha sentida homenaxe ao cofrade Mariano Peláez, Marqués de Bizoja, falecido a finais de 2012.
A cofradía entregoulle unha placa de recordo ao seu fillo Jorge Peláez. Me siento muy orgulloso de que el pueblo se hubiera acordado, sobre todo la cofradía y los demás bodegueros. Y sinceramente es algo en la vida que sabemos que a todos, es lo único que sabemos que a todos nos va a suceder, ¿no? Y nada más, aquí hay que seguir luchando, aunque uno se emocione bastante, es lógico, solo han pasado 10 meses y esta era su fiesta, la que él venía todos los años, inauguración, todos los días, ya visteis al alcalde emocionándose. No hai máis palabras que decir, sinceramente. Neste acto participaron, entre outras autoridades, o presidente do Consello Regulador, Juan Gil, que pediu ao sector unha reflexión sobre a regulación da produción. Creo que debemos hacer una paradiña o un momentito de reflexión a ver cuál va a ser el futuro de nuestra denominación de origen. Creo que no podemos seguir creciendo indiscriminadamente, tenemos que ver cuál es la capacidad de venta a medio plazo y organizarnos un poquito en los próximos años a ver cómo vamos a hacer. Contamos para eso, creo que deberíamos contar con algunas autoridades aquí presentes y pensar qué es lo que podemos hacer para no tener estos enormes altibajos en producción que al final no son buenos ni para las bodegas, ni para los viticultores, ni para el mercado, ni para ninguno de nosotros. Tendremos que reflexionar un poquito. Unha necesidade a desta paradiña que tamén comparten comercializadores e adegueiros. O que habería que regular son unhas cantidades máis uniformes todos os anos e non estas grandes cantidades unos anos e moi poucas outros, entendes? E logo a exportación, que ahora está funcionando bastante ben, pues fomentar un poquinho máis a exportación. El año 13 está siendo un año bastante complicado, bastante duro, hay meses mejores y meses peores, pero yo digo que todo esto es igual que en la Fórmula 1, en las carreras de motos. Hay 4 o 5 equipos que siempre están en la delantera y lo que hay que buscar siempre es la pole position. Cuando la crisis salga, la crisis no salga, tú puedes salir escopetado. Y no es estar primero o segundo, hay que estar entre los 5 o 10 primeros constantemente, para arriba, para abajo y luchando, viajando muchísimo por todo el mundo e intentando dar Galicia y nuestros vinos a conocer por todo el mundo. Ahora mismamente marcho ya el día 5 para China, 20 días de trabajo y llegamos para la vendimia y todo continúa, y ya estamos en Navidades. Eu vexo un futuro que temos que consolidarnos, seguir na línea de profesionalización, abrir novos mercados, consolidar os mercados que temos aquí. Temos que cambiar un pouco a filosofía de que o viño non é un produto para calmar a sede, sino que é un produto de degustación. Tomarte unha botella de viño con túa muller non implica que tráfico te pare e que vayas a dar positivo. Tomarte 2 copas de viño non perjudica a salud, todo o contrario, a mellora. Entón, un consumo moderado de viño, e nosos viños, que son moi frescos para estas épocas, é razonablemente ou moi bo para a salud. Nesta edición achegáronse á Festa do Viño do Condado unhas 25.000 persoas. Desde o Concello trataron de impulsar sobre todo a afluencia de público polas noites. Estamos contentos porque cada día máis persoas nos visitan, e a 54 Festa do Viño. Da verdade é que estes días, hoxe, onte, antes de onte, de día moita xente, de noite unha maravilla, hasta as 4 ou 5 da mañán. Nós tamén este ano apostamos moito na noite, porque a noite é máis tranquila, as familias e os amigos reúnense nunha mesa, comentan o viño e beben viño e tamén cos produtos daqui. Ata a festa chegouse tamén a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, quen indicou que estas festas axudan a que o turista coñeza Galicia e os seus produtos e adiantou que este ano podería ser declarada de interese turístico galego. Espero, señor alcalde, que o ano que ven pois esta festa poda ser declarada festa de interese turístico galego, porque sí, xa ten merecido recoñecemento de festa turístico nacional. Como poden comprender, esta xa é a 54 edición e unha festa declarada de interés turístico nacional solo pide como requisito que sexa declarado durante 10 anos e que este viva durante 10 anos. O sexa que esta festa sí que se merece ter esa declaración e despois seguidamente solicitar o recoñecemento a nivel nacional. Tamén participaron a directora xeral de Produción Agropecuaria, Patricia Ulloa, e mailo xefe territorial de Medio Rural, Miguel Pérez. Quero destacar o gran incremento que se produciu tanto en superficie inscrita como en número de viticultores nesta subzona do Condado de Tea. Nos últimos 10 anos, o incremento en número de viticultores é dun 20% e en superficie inscrita dun 35%. Entón, bueno, son datos do máis significativos do que é esta subzona dentro de Rías Baixas. Yo creo que es una apuesta muy fuerte, sobre todo por
algunas de las bodegas que hay aquí en esta subzona y que lo están haciendo muy bien, están cosechando grandes vinos con grandes éxitos. Yo creo que es una apuesta moi buena, moi importante. Con esta, a de Rías Baixas clausura as súas festas do viño á espera da vendima. Yo creo que reflejan el crecimiento de la denominación de origen y de su nombre y de la expansión internacional que estamos teniendo. Y la gente de la tierra, que al final es para quien trabajamos, para el territorio, es cada vez más consciente del valor que tiene la denominación de origen y sus vinos. O viño Lamar de Terras Gauda cumpre xa a súa terceira anada. Un 70% caíño branco e o resto albariño configuran este branco, fresco, con boa acidez e con toques de erva, maza verde e albaricoque. O seu prezo rolda os 20 euros e a recepción no mercado está a ser positiva. Es un vino pues para aficionado, para conocedor. El caíño blanco no es una variedad tan habitual, de hecho tú sabes que nosotros tenemos pues, la mayor parte de la producción de todo Rías Baixas, alrededor de un 90% del caíño blanco que se hace en Rías Baixas es nuestro y tenemos un vino que es único en el mercado y que sigue aportando algo nuevo como es Lamar, ¿no? Que lo lanzamos en el año hace 3 años ya, estamos comercializando su tercera añada y la verdad es que la recepción es muy positiva. Cierto es que no es el mejor momento en el mercado para vinos de este segmento de precio. Estamos hablando de un vino que ronda los 20 euros en tienda, los 20 y muchos en un restaurante, pero la verdad es que la recepción ha sido muy positiva. Este viño é o resultado de anos de investigación dedicados por Terras Gauda a recuperar a caíño branco, unha variedade de uva autóctona de Galicia, especialmente da zona do Rosal e tamén do norte de Portugal. Aportamos algo nuevo, ¿no? Pues un poco al panorama pues vinícola de esta región. Pues ya le hemos dado muchas vueltas al albariño, le hemos dado vueltas a otras variedades, hemos trabajado con crianzas de lías, con estancias largas en depósito, barricas, etcétera, etcétera, pero siempre sobre lo mismo, sobre el albariño, ¿no? Entonces, a ofrecer algo con caíño blanco, una variedad pues muy especial de aquí que ya está presente en nuestro Terras Gauda, que es un vino que ya sabes que tiene una presencia muy importante en el mercado, pues sí que ha sido positivo, pero yo me quedo sobre todo con la buena recepción que ha tenido en el mercado. A cepa de caíño branco estaba a punto de desaparecer pola súa especial sensibilidade a fungos como o mildeu e o idio, e porque é pouco produtiva, xa que ten un ciclo máis longo e o seu cultivo é moito máis complicado e custoso. Inda así, a adega Terras Gauda comezou desde os seus inicios a recuperar esta variedade e a incorporala aos seus viños xunto coa loureiro como complemento do albariño. Sabíamos que el caíño era una variedad muy interesante, pero que también necesitaba un terreno especial para él, sobre todo por la maduración. Entonces tuvimos que venirnos a esta finca de estas características para poder sacar lo mejor de la variedad. Terras Gauda leva desde 1989 en colaboración co CSIC, investigando e traballando coa caíño branco. Na actualidade dispón de máis de 20 hectáreas, o 95% da superficie total de cepas desta variedade plantada na de Rías Baixas. A maior parte destas cepas están nesta nova plantación, unha finca situada na ladeira dun monte de complicadísimo acceso e aínda máis complicado mantemento. Este viñedo ya llevamos unos 15 años con producción. Es una finca de unas características muy especiales, primero por el suelo en el que nos encontramos, que es de pizarroso. Luego además tiene la característica de una inclinación de un 40%, donde todo el trabajo mecánico se tiene que hacer con tractores de oruga y luego mucho trabajo manual. Sobre todo por las características del caíño, donde tiene un periodo vegetativo mucho más largo que cualquier otra variedad y su ciclo de maduración es más tardía, por lo que hay que intervenir más en los trabajos de campo. Neste viñedo a cepa tivo que plantarse con taladro. Deseñouse un marco de plantación moi apretado, con cepas que se colocaron moi xuntas e con pouca vara e que se manteñen con pouca vegetación para poder sacarlle un bo rendemento. La producción del caíño de por sí ya es muy baja y en esta finca el marco es muy apretado, pues por poder tener una determinada producción que vienen siendo unos 6.000 kilos de hectárea. A aplicación de abonos debe facerse ademais con fertirrigación. Abonamos todas las carencias de la cepa o del suelo es por fertirrigación, no es que necesite riego, sino que nosotros todas las carencias se le aportan en fertirrigación. Todo isto incrementa considerablemente os costes de producción. No se tiene en cuenta porque el incremento es muy alto, lo que pasa es que claro, el resultado es muy valioso, pero piensa que aquí hay que trabajar mucho manual, incluso la propia vendimia, la vendimia de estas 14 hectáreas no lleva casi tanto como recoger las otras 60, es decir, que es mucho más lento.
hay que coger todo, bueno, todo se recoge a mano, pero con las pendientes no se puede meter tanta maquinaria y el personal tiene que ser menor por la superficie y por la cantidad de uva que retiramos. A uva caíño branco achega aos viños cualidades aromáticas moi peculiares, especialmente de froitas tropicais e balsámicos, pero sobre todo recolle os matices do solón de Medra. Caíño ya de por sí es una variedad dentro de todas las que tenemos en Rías Baixas que más son capaces de abstraer lo que es el terruño, lo que es la tierra, las mineralidades, y sobre todo en esta zona que estamos de pizarra, ¿no? Entonces sí que luego cuando vamos a tener el vino en copa vamos a notar toda esta mineralidad que nos atrae el caíño del propio suelo. O resultado desta aposta é La Mar, un viño único e exclusivo que Terras Gauda ten nos mercados nacional e internacional. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación pro control da iesca na viña. Azamin Yescolp, o único produto para utilizar en mestura cos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, cámbiao por Azamin Yescolp. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A Mesa do Viño acadou un acordo de prezos para a uva da denominación de orixe Rías Baixas que se pagará como referencia a €1 o quilo. Este valor está vinculado, entre outros factores, á produción da denominación. Ademais, na Mesa do Viño puxeronse as bases para traballar nun futuro, acordándose a convocatoria da vindeira reunión no mes de febreiro e a realización dun estudio de custes para poder estabilizar os prezos. De todos xeitos, o acordo non foi a gusto de todos. O Sindicato Unións Agrarias reunirá as súas estruturas comarcais na denominación Rías Baixas o vindeiro 6 de setembro para valorar unha resposta ao que consideran unha imposición unilateral dun prezo para as uvas por parte das adegas. Sinalan que cunha caída de prezo de máis dun 40% respecto de 2011 non se pode falar de negociación no prezo da uva, senón de imposición sobre o traballo e a viabilidade dos produtores. Nesta situación, Unións Agrarias non ve posibilidade de acordo para esta vendima, se non se actualizan os prezos razonablemente para que os viticultores poidan seguir mantendo a súa actividade. A Pobra acolle este sábado as xornadas técnicas de viticultura dos viños de Barbanza Iria, organizada pola Asociación Galega de Viticultura en colaboración con Viños da Terra de Barbanza Iria, a Federación Rural Galega e a Rede Galega de Empresas. Varios expertos da elaboración do viño participarán nestas xornadas que se celebrarán na tenda Escola de An da Pobra o sábado ás 6:30 da tarde. Haberá 3 charlas e unha mesa redonda. O vindeiro luns arranca a fase final do concurso Distincións Galaecia de Viños e Augardentes de Galicia. Esta fase final, que remata o martes, consistirá nunha cata botella tapada coa particularidade de facerse con mostras de mercado para asegurar que o catado e o premiado se corresponde co que o consumidor atopará no mercado. En total, 150 mostras serán valoradas nesta final por un panel de catadores formado por 5 técnicos, un por denominación de orixe, e polos asociados de Galaecia que asistiron ao maior número de precatas. Os nomes dos gañadores daránse a coñecer o martes no acto do 16º aniversario da Asociación de Sumilleres de Galicia Galaecia, que se celebrará na localidade de Ourensá de Xinzo de Limia. Falando do oidio, contra o oidio, dinalizar é divino. Pero que é dinalizar? Protexe a viña con Dinali. E que Dinali? O novo oidio protector, consistente, completo, fiable e adaptable. Padre, sabeo todo. Todo non, pero isto vai a misa. Dinalizar é divino. Dinali, o oidio protector de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual.
Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fungicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Llega la gama de productos más poderosos para proteger la salud de su viña. Ácaros, mildio, oidio, botrytis, Sipcam y Bedia. Protección para sus cultivos. Compruébelo en su tienda o distribuidor habitual.